Este meniño, Jeremy, está felizmente operado dunha cardiopatía porque no seu país de orixe, Togo, non era posible esta intervención. Pero detrás da historia de Jeremy hai unha familia de acollida que está tamén aquí conosco. Tamén a organización que fai posible que se poña en marcha esta cadea de solidaridade, esta atención sanitaria. Con Raúl de Tierra de Hombres queremos falar precisamente de como funciona esta cadea. Hola, buenos días. Bueno, pues es como tú has dicho, es una gran cadena solidaria que forman parte voluntarios, familias de acollida, institucións, empresas que apoyan o proxecto e que a través de esa de montón de eslabóns pois fai posible que nenos como Jeremy podan vir aquí a operar, ¿no? Sobre todo o hospital, que o que ao final fai posible que o equipo médico que opera o neno, que é posible que nenos como Jeremy teñan unha nova oportunidade de vir. Son nenos que en seus países a este tipo de patologías son imposibles de operar, non teñen nin a formación médica para facelo, nin os medios económicos, e gracias a esta cadea nos temos ali equipos desde fai xa moitos anos, equipos tamén onde participan médicos, e cando se detecta un caso destos veñen aquí a través de un voluntario que acompaña de su país, e gracias a familias de acollida, como no caso de Lena e Eladio, pues bueno, pues son, porque bueno, que se trata que unha vez que se ha operado que estén con a familia, ¿no? Como podría estar con súa familia no seu país, porque a forma máis, digamos, que anímicamente o neno se recupere mellor. Raúl, como vamos a coñecer en directo aquí esta familia maravillosa, Lena e Eladio, que está ocupándose de darlle, pues, que esta estancia se poda servir para que se recupere o meniño? Vos sodes ademais experimentados, que hai que facer? Por que o facedes ademais? Pois bueno, facémolo por satisfacción, por suposto, e porque bueno, sempre nos gustou o tema da solidaridade, e este proxecto a verdade é que adaptadase perfectamente á nosa familia. Aparte, temos unha nena que é Brenda e está perfectamente, vamos, está comprometida perfectamente con este tipo de actividade que estamos facendo. Encántalle, a verdade é que é unha satisfacción enorme poder facer, xa que nosotros somos dichosos de vivir aquí e de poder ter todas as facilidades que nos permite este país, pois tamén poder compartilo. Co primeiro sí que foi complicado, a despedida do primeiro foi complicado. Eu agora reconozco que para min o peor momento é o da operación. Cando están na operación, buf, pásalo un pouco, e iso que estamos sempre en todo momento apoiados por tanto Carmen como Raúl, que están en todo momento con nós, pero claro, queiras que non, pois é unha operación complicada, e bueno, que salen ben todos, pero a verdade é que che dá bastante respeto. É moi activo, moi risueño e moi travieso, a verdade. Todo se ven a este cambio de país, de civilización, de todo. Sí, a verdade é que se adaptou. Sí, non comía prácticamente nada máis que biberón e tal, e agora vai comendo prácticamente de todo. Que o momento que o pasas peor e o momento que o pasas mellor? Cando se van e cando operan, despois de operalo, como xa están ben, pois paso mellor. Entón ti queres seguir acollendo a máis nenos ou nenas? Sí, porque senón ali morren. Acaba vos andando. Eso esperamos que chegue andando ali. Eso sería unha satisfacción, que empezou así gateando e tal, pero agora xa lle falta un pelín para soltarse. El trabajo del voluntario se ciñe solo al hospital, ¿no? Entonces son turnos de 4 horas, los niños nunca pueden estar solos. Entonces lo que hacemos son turnos de 4 horas y ahí los acompañamos en todo momento, mientras están en la UCI, luego cuando pasan a planta. Y luego por las noches también hay un voluntario que duerme en la noche. Y el mejor momento para mí siempre es cuando sonríen, por primera vez después de la operación. Y es maravilloso verlos y ver cómo se van recuperando poco a poco, que venían sin fuerzas a lo mejor, que pues se cansaban al andar, se acuclillaban porque no se quedan sin aire. Y después ya cuando los ves empezar a andar, a correr, a sonreír, es maravilloso.